Era visto. O bonsai. Don Anselmo marcha uns días de viaxe e mandoume que lle coida a súa árbore. Escoitastes ben, sí. A súa árbore. Non quere que lle coide o can, nin a casa, nin o coche, nin a nai, non. Quere que lle coida a súa árbore. Como andan as cabezas. É moi delicado, Moncho. Moi delicado. Precisa aire, auga, luz, pero o xusto. Non pode estar exposto ao sol, nin a chuvia, nin a xeadas, nin, por suposto, a temperaturas extremas. Xa, home, pero se o segue malcriando desa maneira, non lle vai medrar nunca, Pero serás paspán. O encanto dun bonsai é ese, non medrar. Está ben, é que rendemento se lle pode sacar a unha árbore riquítica. Se me dirá vostede, isto non dá madeira nin pon a caixa de mistos. Moncho, a un bonsai non se lle saca un rendemento económico, senón espiritual. Ti sabe o placer que se sinte o coller un ser vivo e irlle podando así as polas e as raíces para que non medre. Darlle o alimento pero xusto, para que se manteña vivo, pero baixo mínimos. Don Anselmo, está falando do que fai coa árbore ou do que fai comigo? Estamos chistosos, Pois moito cuidado, Moncho, que isto é serio. Cando veña de volta quero ver este bonsai completamente vivo, senón va a ser tío que viva na maceta. Non me dixades por qué, pero síntome identificado con este chiquitín. Se cadra é porque os dous somos como monicreques nas mans de Don Anselmo. Dúas almas asoballadas que comparten o mesmo destino. Tanto cariño lle collín que ata lle puxen nome. Dis que lle ten nome? Sí, puxenlle Hirohito. Home, ben pensado, porque os bonsais son xaponeses como o emperador Hirohito. Pero non é por eso, listiño, non. É porque é pequeneiro, quedalle ben así o nome. Hirohito. Xa ten nome de cousa cativeira, sí? Sí, ten. Queres tomar algo, Moncho? Pon un viño, anda. Pois queres? Poño un chupito de nitratos a Hirohito. A ver si medra. Moncho, por certo, si queres negociamos o da parcelaria. Tiño un saco de terra aí afora e cambio chupo na Alameda. Simpático, payaso. Aparte, isto non medra, oíste? Isto está ben así. Eso está ben así, pequeneiro, entendes? Home, non seas ignorante, Lino, porque isto quen yo dera, por exemplo, as das fragas do Eume, non? Que se tuveran desto, non hai que mandar os helicópteros a apagar os incendios, por exemplo. Xa saca la caralla e xa para. Que humor zafio e chabacano destes dous. Que tan racistas son, Rinse del porque é pequeno. Ai... Non, Moncho, non se rin da árbore, rinse de ti, que te obsesionaste cas cousas e andas facendo ridículo por todo o lameiro. Eu gostei inventar, Non invento nada. Ou non te lembras cando andabas por aí ca mariconera aquel? Ou cando tiveches de mascota un porco, ou unha pitona, ou o grilo, ou o raposo, ou o robot corta-herba aquel. Eso eran fantasías do pasado, mira. A miña relación con este chiquitín é moito máis especial. Date quieta, non mires así que o estás asustando. Estou mirando a ver se ten algún paxaro, algún esquío, un mono ou algo. Pero como vai ter nada nunha corda se un gorrión é máis grande que a merda esta? Pero mamá, pero que dis? Pero isto cando Don Anselmo meteu na máquina de rayos reductores, a miña tamén reduciu un mono, un esquío, un paxaro. Ou é que non viste de la película Ei, cariño, reducín os cativos? Máquina de rayos reductora. Que tanto mal pode facer a ciencia ficción na cabeza dun rapaz con poucas luces. Aquí o único que pasou polo rayo reductor foi o teu cerebro. E comas navices dunha vez. Vale. Elvira, eu, se non te importa, case prefiro botar unhas tiriñas de churrasco e amaño ben. Iso nada, ti comes as navices como todo o mundo. Pois non, mira, non. Desde que me sensibilicei co tema do mundo vegetal, volvíme carnívoro perdido. Agora non como nada que teña raíces na terra, nin que teña clorofila en vez de sangue. O que sexa por non causarlle sufrimento ás plantas. Pero que dis de sufrimento ás plantas? A última vez que fuches facer un churrasco á área recreativa, queimáchelo pinar inteiro. Porque daquela non estaba tan concienciado. Pero mira, aprendín a lección. E non vou poñer outra vez en perigo o monte facendo lume. Oiches, a partir de agora vou facer o churrasco baixo estritas normas de seguridade. Tras un koala! Non, é unha mosca, Non hai sitio máis seguro para prender unhas brasas co meu galpón. Bueno, espera, isto fora de aquí, a gasolina... agora sí, Hirohito, vas ver que carne máis sabedora. Gloria bendita, home. Gloria bendita, veña.
Merda. Deixei o chimichurri na cociña. Mira ti do lume, vale? Mira ti do lume que eu vou arriba. Veña, ala. É a maldición do povo galego. Ainda que non queiramos, levamos no sangue a querencia por queimar o monte. Pois mira que coñece o pirómanos forestais, oíche? Pero eres o primeiro que queima o monte sin salir da casa. Non sabes o justo que teño encima. Co cariño que lle estaba collendo xa ao chiquitín. O carallo vai ser aguantar mañá a don Anselmo cando volva. É que tanto ten. Comprase outro bonsai e das o cambiazo. Pero que dis? Lino que dis Hiroito tiña moita personalidade, Seguro que don Anselmo se decata na máis velo. Non se decata. Non ves que don Anselmo non diferencia entre o Dalai Lama, Bruce Lee e un chino Jung? Para don Anselmo todos os ascéticos son o mesmo. Xome que terá que ver iso? Home, estancho dicindo moito. Se don Anselmo non sabe distinguir un chino doutro, tampouco sabrá distinguir un árbore china doutra. Bueno, pero é que os bonsais non son da China, que son do Xapón. Aí está. E cal é a diferencia? Aí convenceronme. Se é humanamente imposible distinguir entre un chinés e un xaponés, non vos digo entre un árbore xaponesa e outra. Hola, viveiros dos Xallas. Que tal, amigo? Mire unha cousiña, unha consulta. Vos traballades o que é o bonsai? Ajá, vale, moi ben, correcto. No, eu andaba buscando así un da raza Carballo Cativeiro. Sí, vello de 30 anos, ou máis ou menos, eu que sei, ano arriba, ano abaixo. Vale, correcto, moi ben. Que alegría, hombre. Mire, de que prezo estamos falando? Ai, ben, vai-me sair barateiro, mellor. Pero canto exactamente? Como que 12.000 euros, home? 12.000 euros? Pero toleamos ou que, ó? 12.000 euros non nos vale ninguna carballeira inteira. Que carballeira? Non nos vale ningún comedor de caoba para 12 con chinero e móvel da televisión incluídos. Está claro que hai que pensar un plan B. Home, don Anselmo, que tal a viaxe? Foi do seu agrado? Déxate de mamonadas. Non me faga la pelota e vai buscar o meu bonsai. Xa me tarda, veno. Agora mesmo, don Anselmo, tranquiliño. Aquí o ten. Señor! Tranquilo. Antes de que diga nada, quero que saiba que o leve ao veterinario e díxome que estes exemplares son como rapaces pequenos, home. Pega un estirón así de un día para outro. Tranquilo, home, non se preocupe. Ainda que non lle faga moito chiste velo así de mangallón, están soindo rumores de que a nova tendencia para a próxima temporada son os exemplares xigantes, así criminales. Que queredes que vos diga? Non colou. Agora tócame facer horas extras toda a miña vida para pagar os 12.000 euros que lle custou a don Anselmo o bonsai que comprou para sustituir a Hiroito. Pero bueno. Algo bo desto sí que saquei, Aquí o ten. O meu novo amigo, Godzilla. Chámolle Godzilla porque sei que é bonsai xigante en xaponés. Que? Imos tomar un viño, Godzilla? Sí? Ana, di que sí. A ver se teñen collóns a meterse contigo, Lino e Pusca, sabes? O intercambio... O meu Kevin apuntouse a un programa de intercambio de estudiantes. A cousa funciona así. El vai para o estranxeiro un mes e a cambio mándanos un estudante de fora a vivir con nós. Home, eu non son moi amigo de meter xente de fora na casa, descoñecidos, pero, mira, paga a pena se nos imos librar un mes de Kevin. Que, meu rei, xa decidiches a que país queres ir de intercambio? Sí, a Ibiza. Ibiza non é un país, está en España. Pois Milucho di que non se dá chegado un coche. Porque é unha illa, mamalón. Que tan ignorante. Hostia, a ver, esquece Ibiza e pensa noutra opción, Ben, pois seguramente me decante por ir a Disneyland París. A de onde sacas ti que Disneylandia é un país, Home, papá, porque Disneyland é o reino da fantasía. E se é un reino, é un país. Ou España que é? Non é un reino. Mira, non quero alimentar a polémica de se o reino de fantasía de Disney é ou non é un estado lexítimo. E agora, dígoche que non é boa opción para ir a estudiar un idioma Disneylandia. Pero por qué? Porque non te vamos a mandar a estudar afora para que veñas falando como o Pato Donald. Pois sí que molaba, Que
Que tan payaso é o tipo, É que ben imita o Pato Donald, vese que ten un oído pros idiomas. O que pasa é que, eu que sei, que idioma vai aprender, Onde o mando? Moncho, estarás de acordo conmigo en que Kevin o que necesita é aprender un idioma con proxección internacional. Estou de acordo, estou. Pois daquela os dous mellores sitios onde podes enviálos son Santander ou mellor ainda Valladolid. Pero don Anselmo, neses sitios, a máis que falan castelán. Sí, pero falan ben. Non como aquí en Lameiro, que só farfullades. Si, home, si, é unha opción, pero... É que o intercambio ten que ser con outro país de Europa. Pois daquela manda a Finlandia. Para que aprenda finlandés? No, pero que aprende español. En Finlandia? En Finlandia, sí, en calquera sitio do mundo é mellor que Lameiro, ata Finlandia. Razón non lle falta, Os de Lameiro falamos tan mal o castelán que cando imos á Coruña temos que levar un intérprete. Sí, para que nos entendan as dependentas de Marineda City. Pero a ver, hai que ser sensatos. Eu se mando ao meu Kevin José ao estranxeiro será para que aprenda un idioma de fora. O castelán pode aprendelo na casa, escoitando a cope ou lendo marca ou... Non te rompas máis a cabeza, Moncho. O mellor que podes facer é mandar os rapaz a Inglaterra e que aprenda inglés. Inglés pa que, Inglés agora fala cho todo o mundo. Se fora antes, que non o sabía ninguén, ainda ten algún mérito, pero agora... Este argumento é impepinable, ten razón. Nada, Inglaterra descartada. Bora. Seguinte opción, Alemanha. Oh, Alemanha. Non te fíes dos alemáns, Moncho. Cando menos esperas dalles esa routada e métense nun conflito bélico de proporcións mundiais. É verdade. Aparte o teu chaval ben se lle ve que non é da raza deles e ali a mínima jasean, chue. Veña, Alemanha tamén, fora. Seguinte opción, Grecia. Oh, Grecia. Por favor, Moncho, non mandes o rapaz a Grecia, que ese país está en un estado ruinoso. Sí. Ainda o vin eu onte no documental este Viajeros Callejeros. Vin como teñen aquelo a casa do Concello, está todo en ruínas, Iso que se vía que antes debía haber cartos que lle manjaron unhas columnas tipo tanatorio destas, non é? Pero buscas, por favor, que eso non é a casa do Concello, que é o Panteón de Atenas. E a mí que máis me dá que sea o panteón que sea o tanatorio. Dame igual, eu dixo que con todo o diñeiro que se lle inyectou desde Europa, que teñan aquelo, polo menos, home, botalle unha man de recebo. Nada, Grecia fora tamén. O atraso non o queremos, veña. Acabamos cos países todos da Unión Europea. Nada máis que quedaba Italia. Home, Italia, iso é outra cousa. Italia é un país cunha cultura e unha historia. Tes o Imperio Romano, o Renacimento. Caran, Chicholina, Ou as festas nunca do presidente Berlusconi. Carai, iso estaba ben para los tres, se cuidarmos ir. Pero para o meu Kevin José, para que quere lo italiano? A ver. Home, Moncho, tampouco te enganes, Coa trayectoria que leva o teu Kevin, o máis normal é que acabe de repartidor de pizzas. E se sabe italiano, quieras que non, xa leva unha preparación. Ten razón. Pois veña, a Italia de cabezas. Italia? Pero eu non sei nada de Italia, papá. Non sei onde queda, nin o que falan, nin o que comen, non sei nada. Falan italiano, home, e comen o mesmo que nós. Espaguete, milanesa, calamares a romana e helado. Copiaron esa comida. Bueno, sobre eso hai teorías, pero xa falaremos outro día. O que importa é que en Italia podes facer cousas maravillosas, como pasear nunha góndola á beira do Coliseo con Sofía Loren collida do ganchete. Con quen? Sofía Loren, non a coñeces? Non me extraña, é da quinta de meu avó, pero pa seguro que o coñeces. A Benedicto. Hombre, que fenómeno. Viva lá en Roma. Sí, vive en Roma. Sí. Buah, ti crees que se lle pido ao Papa que me leva a dar unha volta no papamóvil levaría? Buah, segurísimo, home. Ele é moi amigo da xuventude. Uau! Non terá cousas mellores que facer Benedicto XVI que andar paseando a Kevin no papamóvil. Pero, quen son eu para quitarlle a ilusión ao rapaz? Ai, criatura. Imagina, xa te estou vendo. Ti, ali arriba do papamóvil, ali chantado no alto, saudando os gladiadores e os mafiosos sicilianos. Están todo o día bebendo cinzano aos pés da Torre de Pisa. Ciao, bambini, arrivederci. Ciao, bambini, arrivederci. Pero, camán, así saudando, que os italianos son moi amigos de mover a man e de falar en italiano. Ciao, bambini, arrivederci. Ciao, bambini, arrivederci. Eccoli qua. Que? Ten ou non ten facilidade para os idiomas? Pois alá foi, entregar a solicitude para ir de intercambio a Roma. A ver se hai sorte. Colléronme! Pero quen te colleu? Que fixaches, desgraciado? Si nada, colléronme no sitio ese que me dixo papá. A Roma? Sí,
Seguro que era Roma. Claro, Roma, a capital de Italia, payaso. Ui, pois eu creo que me confundín, é que como son aparecido... En onde solicitache o intercambio? Aquí, sí, en Romanía. Romanía. Ti me dirás que se lle perdeu ao noso Kevin en Romanía. Tranquila, muller, seguro que aquilo non é peor que isto. Que non? Entón por que escapan os rumanos para aquí a vender clines nos semáforos? Non é esa xente, xa non. Ademais non vai ir para a capital, non. Vai ir para unha provincia que dis que é moi fermosa. Sí, non me creo nada. Sí, bueno, aquí, mira. Foi seleccionado para o destino que solicitou, Romanía. Mais concretamente, a localidade de Sibiu, na fermosa rexión de Transilvania. Transilvania? Pero Transilvania onde viviu o conde Drácula. Ai, o meu pobre neniño que lle vai chuchar todos os anos vampiros. Que tan melodramática é. Ao lado dos castróns cos que vai Kevin de copas a Santa Comba, os vampiros transilvanos son sopa de sobre. Ademais, a culpa foi dele, por confundir Roma con Romanía. Hai que ler a palabra inteira. ¡Hala! ¡Xa está, Toma, meu neniño. Leva isto colgado sempre do pescozo e non o quites por nada do mundo, ¿Pero que faz, mamá? ¿Para que vou levar isto? Para que non che chuchen os sangre os vampiros. Como? Que vampiro? A ver, che estás asustando, rapaz, pero ti non lle fagas caso a tua nai, tranquilo. Estas son cousas que poñen os tipos ali de Transilvania, así no pescozo, porque é unha tradición que teñen eles, son costumes de cada país. Non ves que é un tuzariño que non ten preparación para andar polo mundo adiante. Pero que dir, mamá? Si sei perfectamente o que fago, sei os seus costumes e tamén sei o seu idioma. Ai, sí? É que sabes ti do idioma rumano? Ah, pois sei moito que me ensinou papá. E, por exemplo, ciao, bambino, arrivederci. Bueno, veña, vamos indo para o aeroporto que xa é moita hora. Veña, alá. Ciao, Cóigate, neniño. Durme nas iglesias. E alá o deixei, subindo ao mesmo avión no que veo a Transilvana. Ramona Comaneci. Un primor de chaval. A verdade é que é unha rapaza ben xeitosa, É que dixen, que os transilvanos eran unha raza normal e corriente como todo. Non son vampiros, nin cousas así. No, pero se ve que é de fora, que non se parece nada a rapazas Carallo, non. É moito máis agraciada. Aquí non hai estas chavalas. Sí, concha. Que tal, Ramona? Que tal a viaxe? Nada, non te mates, Xa intentei eu no coche vindo para aquí, pero non entende nin papa. Falei a modo, berreille, e non entende, non? Ti non falas a nosa lingua, o galego. Ai, di que si, a cabrón. Mi non me falou. A ver, di algo, muller, di. Ti. Au revoir, bon ami. Oh là là. Outra vaca no millo. Aquí queixámonos moito da calidade do noso sistema educativo, pero por aí fora tamén lles chega, Polo menos en Transilvania. A Transilvana. Estades ao tanto das últimas novidades? Kevin marchou de intercambio de estudiantes a Transilvania e nós temos na casa unha transilvana. Chámase Ramona Comaneci. Lista como un allo e exótica como ela soa. A tipa non ten nin idea do idioma, nin do país, nin sequera do sitio do mapa no que estamos. Agora, é unha ansia por aprender fora do común. Que cousa é? Comida típica galega. Espaguete. Non, espagueti non, cocido. Que é cocido? Cocido, mira, mira, ves? Leva pés de porco. Língua. Rabo. Cachola. Orellas. Morros. E chourizo. É como cada casa vai no distinto. Nós botamos morcilla de sangue. Ese lle gusta moito morcilla de sangue. Muller, como lle vai gustar? Encanta. O que pasa é que o transilvano é moito de papar no sangue, cousas. Pasa que pon esa cara porque a súa raza é como di que lle encanta. Cada cultura ten os seus xestos, Ramona, Rico, Sí. Ramona sentía un noxo criminal por o noso ancestral costume de comer o porco inteiro. Pero foi probalo cocido e dígos unha cousa, Se non fose porque o porco carece de alma inmortal, tamén lle papaba.
Mira por aí, mira como lle saben os callos. Que rico! Queres máis, Ramona? De que é? Callos, son callos, Ramona, é feito con pata de vaca, máis o mondungo todo ca topo de oferta na carnicería. Queres máis? Gustaronte? Queres máis? Porque quero máis. Ok. Máis. E aí? Então vostede é policía. Quen eu? Ah, dilo polo uniforme. Non, máis importante, son carteiro. Carteiro. E por que en Bari non levando cartas? Porque en Lameiro non é o carteiro que leva a correspondencia aos destinatarios. Son eles os que veñen a buscar onde a mí. E por qué? Porque é o progreso. Nada que ver co obsoleto e ineficaz sistema de reparto que herdastes da burocracia comunista de Ceausescu, que é un atraso. A Ceausescu! Atraso! Atraso mucho esta rapaza, me canso. Ramona, toma un viño, muller, para ir baixando a tallar. No, que son menor. Son menor. Vamos, amiga. Espera, Ramona, tranquila, botámoslle gaseosa para matar o alcohol. Proba o viño, que bo queda aquí. Ramona, bebe. Ven, un pouquiño. Dalle. Gústache. Gur. Está rico. É raro que non comes o viño. Sabes? E logo a pillería alá en Transilvania, que bebedes can líder de botellón. Que botellón. Bueno, é un atraso, Moncho. Esta rapaza moito vai ter que aprender con nós. Gústache. Gústalle, carallo, non vai gustar. E aprendeu, Esa mesma noite solteina no medio da praza para que se integrase co resto dos chavales de Lameiro no universo do botellón. Carallo, se integrou. Ai, pero como se che ocorre deixala ir ao botellón, miña po? Mira, a que veo a rapaza aquí, aprender as nosas tradicións, a empaparse da nosa cultura. A ver, nena, dille a mamá galega que aprendiches hoxe. Si yo se aprendí canción de grupo galego, que se chama canción La Guarida del Amor, de grupo Alféizar. Ves? Pero non ves que ela non está feita a emborracharse, home? Eu non emborracharme. Eu tomei cubata con... que matei alcohol con gaseosa. Ves? Tu leas por gaseosa, moita cousa. Quero saber todo, A gastronomía, os costumes, o folclore, ata a historia do país. E entón, foi cando Yuki fallou o penalti máis importante de toda a historia do equipo. Pero lonxe de linchalo, de botalo ao mar, o deportivismo tivo compaixón del. E a recompensa chegaría pouco tempo despois, cando o Super Depor conquistou a Copa e a Liga, entrando así no Olimpo dos grandes do fútbol español. Pero isto deixámoslo para mañá, Que historia fermosa e que corazón valente teñen Costa Depor. Non sabes ti ben. Nada que ver con esa caste cativeira e ruín que hai por lá polo sur. Pero se hai algo que lle interesaba de verdade, era a espiritualidade da alma galega. Quen é esa parella que discute todo o tempo? Son galegos? Non, Pimpinela son de fora. Pero como se foran de aquí, son galegos adoptados, como a Lolita ou como a José Vélez ou Caco Senante ou o negriño de Bonnie en paz estea. E ese home paixiño que fala todo o tempo, quen é? Cuidado aí, ese é Galloso, o home máis importante de Galicia. Quen é presidente de Galicia? O ainda máis importante, Galloso é o guía espiritual de todos os galegos. Canta ansia de coñecemento. Facíase querer. Ata don Anselmo, que é tan pouco amigo dos estranxeiros, tiñalle un respeto fora do normal. Que curioso. Así que no voso país pensades que o conde Drácula, ademais dun personaxe auténtico, era boa persoa. Sí. Pero vamos a ver, se era un vampiro chuchasangre. Non, iso é mentira. E Vlad Tepes, chamase Vlad Tepes de verdad. E conde Drácula, e persoa moi importante na historia de Transilvania. El, cando viñeron turcos musulmanos, el matábaos. Metíalle pau polo cu e deixábaos ali ata que morrían e os demais non invadían país. Caramba, que tipo, non se andaba con medias tintas. Iso é o que eu lle chamo medidas contundentes contra a emigración. Dime unha cousa, Ramona.
Que pensaba ese tal conde Drácula do mal chamado matrimonio homosexual? Il non pensaba, il só metía pau polo cu. Pinchos morunos! Que tipo ese era un home de acción, Algo así necesitábamos aquí en España. Ela aprendía de nós e nós dela. Que simbiosis. O mes que botou aquí foi unha das experiencias máis felices e proveitosas da miña vida. Non sabedes o disgusto que tiña cando chegou a hora de mandala de volta a Transilvania. E así, despois dunha temporada histórica, o Depor deixa atrás o escuro limbo da segunda división para volver ao lugar que lle corresponde entre os grandes do fútbol español. De seguro, esta nova andaina en primeira estará cargada de triunfos e glorias futuras. Fin. Por que choras, papá Moncho? Choras pola fermosa historia do deportivismo? Non, Ramona, non. Choro porque mañá mesmo tens que marchar e non creo que nos volvamos ver na vida. Non chores, papá Moncho. Quero-te. Eu a ti, filla, eu a ti. Non a quería deixar marchar. Ramona xa era parte de nós. Pero ti estás tolo, Moncho. Como vamos quedar con él? Pero moi fácil, este é un trueque de toda a vida. Os transilvanos quedan con Kevin e nós quedamos con Ramona. Como vas cambiar o teu fillo por unha rapaza que acabas de coñecer, ó? Mira, penso ben. Mira que gañamos co cambio, E non houve maneira. Paixón de nai, xa sabedes. Bueno, o caso é que, moi ao meu pesar, tiven que levar a Ramona a coller o avión ao aeroporto e de paso traer ao túzaro do meu Kevin que viña de lá. É dicir túzaro é pouco dicir, Estamos aquí! Ai, o meu neno, ai, que ganiñas tiña de verte, meu rei. Que tal a viaxe, que tal? Que? A viaxe, que tal a viaxe? Que cosa? Non insistas que non entende papa, Pero como non vai entender? Que? Hostión. Hostión! No mes que botou en Transilvania, o tipo non só non aprendeu unha palabra de romanés ou transilvano ou o que sexa. Non, o tipo aí por riba, esqueceu o pouco que sabía de galego. Era pouco matado. Que cousa é? Que vai ser, Kevin? Comida galega? Espaguetes? Non, cocido. Que cousa é cocido? Mais burro non se pode ser, Pero bueno, a cousa ten o seu lado bo. Como Kevin esqueceu todo o que sabía, agora podo reeducalo desde cero. A ver se así fago un home de proveito dele e con algo máis de sentido. Pasa que, Kevin nunca aprenderá nin a metade do que aprendía Ramona. Pense que son intelixencias diferentes. Onde vai parar? Ai, Ramona, canto te boto de menos. Recordos de Galicia. Redacción en galego escrita por Ramona Comanetti. Galicia é un país de casas de ladrillo vista e tetos de uralita, sen retillar. E pratos pechados con somieres de cama nos que as vacas beben auga en bañeiras. Ali hai dúas religións. A metade da xente é do Celta e a outra metade do Deportivo. Pero só teñen un líder espiritual que se chama Calloso de Luar. Os galegos dalle medo ao conde Drácula, por iso non nos invaden. Pero non lle teñen medo aos monstros mariños como o pulpo, porque o comen cocido. Os outros monstros que comen chámanse cíntolas. Son arañas grandes de mar. Pero non as comen máis que nas festas porque son caras. Fin. Acabado.